planto albahaca de todos os tipos, pero non para comer, porque a albahaca repele moitísimos insectos e bichos que non son bons na horta, e eu teño de moitísimos tipos. A albahaca normalmente a que se come é a que se conoce por albahaca real, que ten esa folla redondiña, que é super tierna e tal. Este tipo de albahacas tamén se comen, pero son un pouquiño máis amargentas. E despois hai outra albahaca que é moi pequeniña, que máis ben é ornamental, é para ter como aromática e non para consumir. Con isto quero dicir que non todas as albahacas se poden comer, pero todas se reproducen da mesma maneira. A albahaca real xa deixou de estar productiva porque en canto empeza a chegar o frío, morre. Pero este tipo de albahacas, todas agora teñen o tallo floral para recoller. E collese así do revés, quedache toda esta semente na man. As sementiñas están todas en estes caparuchos. O que hai que gardar é isto solo, o sea, hai nas que sacar. Non se poden gardar así, porque así vanche a coller como o moho, ou poden coller humedad, e despois non son factibles, non son productivas para o ano que ven. Téndelas que quitar daqui, deixando a secar e facéndolle así, que xa vos cae, e o que tendes que gardar son estas sementiñas. Que, ollo, tampouco non é necesario gardalas, con botalas así á horta xa está, porque en canto lle pese a vir outra vez o caloriño, xa nacen elas solas. Tampouco hai que estar a ter conta dela.